Mi madriña, cantas cousas! Benvidas a outro capítulo máis de Cuarencuenta. Quero ser breve, porque hai moitas cousas para amosar. Grazas, de verdade, por mandar tantas cousiñas divertidas, distintas, sobre todo, vosas. Todo o mundo moi bo recibimento e non teño máis que agradecelo. Vamos a comezar xa. Quero falarvos de Sara. Sara é unha enfermeira do Marcide de Ferrol, que leva 21 días xa de enfermeira COVID, como lle chama ela. Pasounos aí unhas fotos co primeiro paciente que deron de alta xa hai uns días e nos quere contar así un pouquiño toda a experiencia e toda esa enerxía e ese... non sei como describilo. Deixo-vos con Sara e que ela vos conte como está sentindo e vivindo toda esa experiencia. Hoxe cúmplese o día 21 como enfermeira COVID-19, dende que un venres 13 apareceu o primeiro paciente no Hospital Arquitecto Marcide de Ferrol e comezou un engranaxe de traballo cheo de incertidumbre, medo, pero con moitas ganas de loitar por esta guerra invisible mundial. Son días onde intentamos humanizar ao máximo os cuidados dentro deste traxe de astronauta ou soldador ou como lle queiras chamar. Intentamos agarrar llamaos, ser un pouco familia dese paciente, no? Un acompañamento o máximo cercano posible. E moitas veces non só temos situacións límites tristes, sino que tamén temos bons momentos, como que entras nunha habitación a traballar e un paciente che recibe cunha canción dos satélites porque necesita ambientar e encher de alegría ese momento. Esos son os verdadeiros bons momentos que levamos todas ao chegar á casa. Esas altas, esos pacientes que volves á planta despois de estar semanas na UCI e que ves esperanza, no? E que todos estamos facendo ben, todos, vos que estades na casa e ti que estás na túa casa. E agora, dende Valencia, Chimo, batería de aquí da Ría, mándanos unha versión especial e feita por el dun tema que seguramente coñecedes. Dormir, comer, el rollo de siempre, lavarme las manos, Skype con la gente, llegar a la cama y joder qué guarrada sin ti. Y al día siguiente... E como o vídeo de hoxe vai moito de música, mándanos outro tamén, porque claro, con isto da cuarentena a cabeza dá pa moito e hai xente que está facendo as súas propias bandas familiares, facendo versións de versións que seguro que coñecedes, claro, están de moda ahora mesmo, e vedes que pois de cuarentenas como esta sale xente aprendendo a tocar algún instrumento e bandas novas seguro. Pero bueno, non todo vai ser música, tamén hai que facer deporte, acordádevos, é moi importante facer deporte. Iván Varela sabe o ben, e el, aparte de músico, é un deportista nato. Ides ver canto deporte fai, está hasta arriba. Sonrisa. Venga. 10, 9,
hoxe deste capítulo de parte de Auri e de Hugo, que nos mandan, aparte de moitos agudos e moitas apertas e moita forza, contanos tamén un pouquiño como levan isto da cuarentena e o seu día a día. Hola, muy buenas, yo soy Auri. Y yo, Hugo. Pues, ¿cómo llevábamos la cuarentena? Pues la llevamos bastante bien. Hemos sacado un positivo, que hay muchos héroes que no tienen capa. Pasamos mucho tiempo juntos, nos queremos un montón. Haz como si me quisieras. Y yo me he propuesto hacer 10 kilómetros al día en mi pasillo con el concierto de Juan Luis Guerra. Entre Me sube la bilirrubina, Woman del Callao, Las avispas y todo, ahí voy, chumba, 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 chumba. Y bueno, y limpio. Pero da igual que limpies, porque al día siguiente va a haber mierda. ¿Y Hugo? ¿Qué haces, Hugo? Estás con el móvil. Comer. Estudiar. Y además de eso, ¿qué más haces, Hugo? No lo sé. ¡Bailar! Vale. Y cantar con mamá. Un beso muy grande, que todos lo estamos haciendo muy bien y que fuerza y ánimo. Bueno, e ata aquí o capítulo 2. Teño que volver a agradeceros de verdade tanta cousa. Haberá capítulo 3 porque temos material suficiente para un capítulo 3, pero queremos máis como é o voso día a día, pero tamén no voso traballo. Si os que vades traballar tamén nos podedes contar un pouquiño cal é a experiencia de ir polas rúas tan baleiras, como é a experiencia de entrar no voso negocio, no voso traballo, a diferencia dun día normal. Todas esas experiencias, vale? Mandádelas aquí a cuarencuenta@gmail.com ou a calquera das redes ou calquera dos medios, Instagram, Facebook, etc. de Pixelín Foto. Pois contamos con vos para un terceiro capítulo, un cuarto capítulo e os capítulos que fagan falta. Moito ánimo, seguide na casa, estamos facendo moi ben, o estades facendo xenial e disfrutade do que poidades e o tempo que poidades e co que poidades, vale? Forza, ánimo e adiante.